Moi bo día, distinguidas señoras e señores, medios de comunicación, de información, gráficos, escritos, televisión, radio, Benvidos a esta sala de xuntas da Diputación de Ourense. Agradezo, eso sí, a presencia masiva dos medios de comunicación, sempre notarios da actualidade, porque a actualidade aquí, agora, en esta sala de xuntas, é a presentación, como non, do sexto Campeonato de España de Natación Artística Alevín e Junior de verano, 11 ao 15 de xullo, da piscina Rosario Dueñas. Campeonato de España que, según me pasan, de primeira división de categoría alevín, no que participan 16 mellores clubs nacionais da categoría. En esta categoría haberá, ademais, competición de figuras individuais, 16 en categorías individuais, de figuras individuais. E despois 16 clubs e 180 nadadores, entre elas a sincro Ourense. En a categoría júnior participan, aparte de 240 nadadores, 28 clubs de toda España. E un campeonato organizado polo Club Sincro Ourense e a Real Federación Española de Natación. E unha vez máis, eu teño que dicir que Ourense acolle un campeonato de España, unha vez máis, o que fala, o que demostra a boa saúde deportiva e, ademais, a boa saúde de xestión dos directivos e directivas do Club Sincro Ourense. E para iso temos aquí, como non, a presidenta do Club Sincro Ourense, Luz María Abadín. E tamén nos acompaña Mario Guede, concelleiro de Deportes do Concello de Ourense, o secretario da Federación Galega de Natación, Ramón Mosquera, benvido, Ramón, e a secretaria xeral para o deporte, Marta Míguez. Eu, en primeiro lugar, lle vou a dar a palabra á presidenta do Club Sincro, porque traer un campeonato de España non é fácil. E traer un campeonato de España que, ademais, en ven despois de outra competición, evento importante da natación que presentamos mesmo aquí, pois xa non é froito da casualidade. Polo tanto, nos vai explicar desde a vertente do Sincro Ourense a súa presidenta, Luz María. Hola, buenos días y muchas gracias por venir a la presentación del Campeonato de España. Desde el club queremos animar a todo el mundo para que venga a ver la natación artística, que creemos que es una disciplina olímpica y que merece su reconocimiento, y creemos que, bueno, Orense tiene un buen club que lo va a demostrar en este campeonato, y aparte de nosotros también participan el Galaico Sincro, que también tiene muy buen nivel en las categorías alevines, y luego en la categoría junior ya participan más clubs, el Náutico de Vigo, Sincro Ferrol, Sincro Pontevedra y nosotros. Vale, en total somos muchas nadadoras de la Sincro gallega y bueno, desde aquí queremos reivindicar pues que en la sincronizada se está trabajando muy bien a nivel Galicia, y uno de los motivos por traer este campeonato a Ourense es ese, que queremos que se note que hay nadadoras muy buenas en Galicia y que queremos que se apueste por ellas. El campeonato empieza el jueves, son 6 jornadas y la primera jornada va a ser de figuras, donde las niñas realizan unas figuras, es como una competición individual, y luego, seguido de estas figuras, ya empiezan lo que son las rutinas. Desde luego, las rutinas es lo más espectacular de la sincro y animamos a todo el mundo a que venga a ver a las niñas. Muchas gracias. Muy bien, muy bien. Efectivamente, hai boas nadadoras, boas competidoras, porque hai un club que xestiona ben. Entonces, non, nada é froito da casualidade. O presidente da Federación Galega, Ramón Mosquera. Buenos días. Pues siguiendo con lo que decía Luz, la presidenta, la sincro, la natación artística en Galicia sí tiene muy buena salud. Hay varios indicadores que así lo demuestran. El primero es que en los últimos años el número de licencias aumentó muchísimo. En las últimas 4 temporadas aumentó casi un 40% el número de licencias. Estamos sobrepasando ya las 900 licencias en una disciplina que hace 8 o 10 años era prácticamente inexistente. Eso lleva además a que el buen trabajo que se hace desde los clubes, sobre todo desde algunos clubes entre los que se encuentra Sincro Ourense, el nivel de las deportistas vaya aumentando considerablemente. Aquí se va a celebrar el campeonato este que estamos presentando, Alevín y Juvenil, Alevín de Primera División, pero es que hace 3 semanas, creo recordar fue hace 3, Se hizo el Campeonato de España infantil, también de primera división, donde estaban los 16 mejores clubes de España, y allí estaba Sincro Ourense, y estaba también Galaico Sincro. Sincro Ourense además quedando un 10º puesto, lo cual indica que hay sitios donde se trabaja mucho y se trabaja muy bien. Y otra de las cuestiones que nos hace ver que la sincro, la natación artística, va para arriba es el que se traiga aquí un campeonato de España. Organizar un campeonato de España siempre es difícil, y es difícil no solo para los organizadores, que ahora mismo estarán nerviosas y preocupadas y con mil dudas, aunque seguro que sale bien porque su capacidad organizativa está más que demostrada, pero es difícil porque hay muchos sitios donde se quieren organizar estas competiciones y que la Federación Española confíe en Galicia y que confíe en Orense para hacer esta competición, pues también dice mucho de esta disciplina deportiva. Sin duda los éxitos deportivos son los que llaman más la atención. Lo que ocurre es que, como se estaba diciendo, para que haya éxitos deportivos tiene que haber éxitos de gestión, una buena gestión. Sin eso no podemos hacer nada. Por eso estamos encantados de estar aquí en Orense, un sitio donde las instituciones siempre apoyan muchísimo al deporte, siempre facilitan el acceso a una de las mejores instalaciones que hay en España acuáticas, a pesar de los años que tiene la instalación. Hay eventos de primer nivel todos los años y el agradecimiento y el reconocimiento de la Federación Gallega es tanto a las instituciones como al club organizador. Muchas gracias. Mario Guede, concelleiro de Deportes do Concello de Ourense. Buenos días, muchas gracias, Rosendo. Bueno, corría ya el año 2005, octubre de 2005, cuando se crea el Club Natación Sincro. En aquel momento Marta era la gerente y responsable de las actividades del Consello Municipal de Deportes y yo ejercía como concejal. Y en estos 13 años, pues creo que la trayectoria del Club Natación Sincro pues ha alcanzado ya su madurez. Detrás ha habido un excelente trabajo de sus juntas directivas y junto a la actividad organizativa también estaba la actividad deportiva, como acaba de decir, donde están obteniendo resultados a nivel nacional importantes. Por eso, no me cabe duda que este Campeonato de España, que ya viene precedido de dos campeonatos que acaba de organizar Sincro Ourense en el mes de febrero el de base y en el mes de junio el de rutinas, pues hace que su capacidad organizativa cada día sea mejor, y de ahí el apoyo de la Federación Española a este evento aquí en nuestra ciudad. Orense será el epicentro, una vez más, de un campeonato de España. Recordemos que en los últimos 8 meses hemos tenido aquí el Campeonato de España sub-20 de atletismo, hemos tenido aquí el Campeonato de España juvenil de hockey, hemos tenido también aquí el Campeonato de baile deportivo recientemente, y esta última semana Orense también ha sido el Campeonato de España de ciclismo, ¿no? Eso hace, como veo ahí a Patricio, la importancia que tiene el deporte y el turismo. Posiblemente si van ahora a internet y buscan hotel aquí en estos 4 días, pues en la ciudad, indudablemente, en la ciudad y en los alrededores no encontrarán hotel. O sea, la importancia que tiene que fuera más allá de las instituciones que estamos al lado y que apoyamos y que estamos demostrando aquí esa magnífica interrelación que hay entre clubes, federaciones, Secretaría para el Deporte, Diputación y Concello, para traer a Orense estos eventos hace falta también que los patrocinadores pues se acerquen más a los clubs, que puedan tener más patrocinios privados, porque entendemos que el deporte hoy es una fuente importante no solo de educación, sino también de salud. Por lo tanto, desear que tanto la organización como la competición sea un éxito, dar la bienvenida a todos los deportistas suizos, entrenadores y acompañantes que van a estar en nuestra ciudad y bueno, como yo sé con el cariño y la ilusión que pone Sincro Ourense en todas sus cosas, posiblemente sea un éxito todo. Muchas gracias. Gracias, Mario. Fecha, secretaria xeral para o deporte, Marta Míguez. Bo día a todos e a todas. Todas, mellor dito hoxe que ningún outro día, porque sincro, natación sincronizada, natación artística, pois está a ser basicamente un deporte de mulleres, pero por volver un pouquiño á orixe deste deporte, non sei se o sabedes, pero a inicios do século XX era un deporte de homes. Inicialmente era un deporte de homes. A partir de 1920 foi que xa as mulleres posicionaron como decididamente as únicas que facían este deporte que siguen facendo. E foi na Olimpiada, tal como decía, nos Xogos Olímpicos que comentaba Luz, en 1984, que é unha Olimpiada para nós tamén superdeterminante, porque foi a primeira muller galega que participou nuns Xogos Olímpicos, foi ademais ourensana, Marta Bobo, en Los Ángeles, e foi a primeira tamén cita en que este deporte foi olímpico. Aínda non poden participar os homes nos Xogos Olímpicos. Temos un exemplo de Estados Unidos, un chico que se chama Bill May, que conseguiu ser campeón do mundo nesta disciplina, é a primeira medalla que lle deu ao seu país nesta disciplina e, sin embargo, aínda non conseguiu ser olímpico. Cando desde a Secretaría Xeral para o Deporte falamos de defender a igualdade no deporte, tamén falamos destes casos. Non só falamos de que a muller ten que estar integrada totalmente en todos os deportes que inicialmente practican máis os homes, senón que os homes, que precisamente neste campeonato van participar tres nenos, deben tamén integrarse completamente como un deporte máis na natación sincronizada, na natación artística, que é o mesmo, non? Cando falamos dun deporte plural, dun deporte para todos e para todas, dun deporte igualitario, dun deporte inclusivo, dun deporte que non teña xénero nin idade, tamén falamos dos nenos de natación sincronizada. Entonces, penso que é unha oportunidade ideal reivindicar tamén hoxe esa igualdade, tamén por a parte masculina hacia que se acerque máis ao sector femenino neste caso, porque é o que prevalece, e que sexa un exemplo tamén de convivencia e de que cada vez máis haxa menos diferencias. Si hoxe van participar, ou estes días van participar casi 400 nenas e tres nenos, pois dádevos conta de que están nunha situación bastante peor que ao mellor cando falamos de fútbol masculino, fútbol femenino ou atletismo ou cualquier outro deporte. Sin embargo, non se soe falar diso. Entonces, pois, esa é a miña reflexión para hoxe, que teñamos en conta que eles tamén están na sincro e que temos que apoiar a todos e a todas neste deporte. Moitas gracias. Bueno, e polo demais, as instalacións sabemos que son... Bueno, eu ademais que non podo... Ti conoces moitas outras de fora de España eu conozo as que son de Galicia e, por suposto, penso que é unha instalación privilexiada, que ten moito uso, é verdade. Eu sí, como decía Mario, como fun a primeira que tuvo que poñer un pouco orden nesa piscina para que vos poiderades ter as vosas pistas para adestramento, pois sei da dificultade que ten a veces meter todos os deportes, waterpolo, natación, sincro, ou os usuarios habituales, que tamén pois en Ourense hai moitísimo usuario habitual, os cursiños de iniciación, de perfeccionamento, que pasa unha cousa moi curiosa. Eu penso que en calquera cidade de España se fan menos cursos de iniciación e de perfeccionamento que en Ourense. O sea, en Ourense é unha cidade que todo o mundo, absolutamente todo o mundo sabe nadar. Outro día encontrábame con un notario de Valencia e dicíame, é rarísimo, porque traballa aquí ahora, é rarísimo que aquí todo Dios sabe nadar. En Valencia imos aprendendo, porque vamos indo á praia, imos aprendendo aquí, todo o mundo con 4 anos sabe nadar. Entonces é unha piscina que ten moitísimo uso e é verdad que a veces ten as súas dificultades, pero que é unha instalación privilexiada, o é. Que sodes un club que empezastes a traballar con moita forza, con moita ilusión, e que non só se traballa, senón que se traballa con esa espontaneidade, pero con esa tamén esa pizca de aínda de emoción. Pois eso é o que se nota, por eso todo o mundo nos queremos sumar a esta ola e por eso Ourense se posiciona unha vez máis a nivel nacional como un destino turístico por excelencia, porque toda esa xente que hoxe nos acompañará este fin de semana, pois sin dúbida verá o que temos aquí no interior e seguramente lle chame moitísima atención. Vémonos daquela no Campeonato de España. Moitas grazas, Marta. Non cabe duda que se nada porque hai agua. E Ourense, falar de Ourense, falar de auga, eh? E o interior do interior de Galicia, como digo sempre, pero se ademais presumimos que en agua termal somos a segunda capital do mundo despois de Budapest, pois non cabe dúbida que hai agua e polo tanto hai nadadores. Eu, salvando isto, quería agradecer de forma sinceira tanto á Real Federación Española de Natación como á Federación Galega e ao Club Sincro, porque sen estos tres entes non sería posible este Campeonato de España, que uns, como di Mario, dos moitos campeonatos de España, de Galicia, que se están a celebrar de moitas modalidades en Ourense. Polo tanto, creo que estamos traballando do camiño correcto, porque, como dice Marta, si se sabe nadar é porque tamén se propicia, porque hai auga e tamén se propicia, non cabe dúbida. E xa hai un espacio de 2 meses presentando aquí un campeonato tamén de España. Da mesma disciplina ou da disciplina acuática. Polo tanto, grazas e grazas ás institucións, pero as institucións xa teñen a obriga e a responsabilidade tamén de colaborar, de cooperar con acontecementos e con eventos deste tipo, porque o deporte é turismo, é conocer o territorio e, como non, hai que dicilo tamén, é retorno económico para as institucións e para a provincia. Polo tanto, con estas palabras rematamos, pero se queren facer algunha pregunta do que se acaba de presentar.